Hola, hola. Hola. Aí, baixando, subindo eu, baixando o resto. Que tal? Empezamos o último programa da temporada. Xa se nota que estamos cansadiños. Estamos xa medio de vacacións. E empezamos, a verdade que foi o peor inicio de programa dende que estuvo aquí. Pero non pasa nada. Porque se me escuchó antes al principio mientras estaba silenciado supuestamente. Tranquilidade, xa nos vamos de vacacións, non hai problema. Xa nos vamos de vacacións? Si, en breve. De verdad? Estou non desexando, sí. De verdad, de verdad? Salvo que haxa algunha sorpresa. Xa, pero eso non... Eu aí xa non poño a mano no lume por ninguén. Non, claro, eso non depende de nós, depende dos presentes. Dos políticos presentes, porque hoxe temos aquí... E dos ausentes igual máis. Pues sí, a verdade que sí, igual depende máis dos ausentes que dos presentes. Estamos aquí atribuindo unha capacidade de influencia que oxalá tuveran, pero bueno. Vamos a recapitular, vamos a centrarnos. Estamos o día 30 de xuño, Semana do Orgullo. Porque este lado, fixemos aí unha bandeiriña reivindicativa, conmemorativa, festiva tamén un pouquiño. Estamos aquí para cerrar esta tempada de Día D, último programa, despois de xa non sei cantas noites electorais, despois de xa non sei cantos programas, bueno, sí, 22 programas que fixemos esta temporada. Marchamos de vacacións, pero como marchamos de vacacións queremos pois marchar cun sabor un pouco con un bo sabor de boca, pechar esta temporada. E para eso, antes de nada, vou vos pedir que nos deades cartos durante o verán para poder financiar un poquinho esas vacacións. Polo menos as vacacións, xa que non financiades o medio, pois financiades as vacacións. Así que collemos unha casa rural do que, vale? Si dá. Facemos contas. Vale, mirámoslo. Para eso tedes que apoyarnos en Patreon, patreon.com/ok. Tamén podes facer doazóns en Paypal e, sobre todo, suscribidevos e vede os nosos vídeos, compartidevos coa xente, coa vosa xente, sobre todo compartidevos coa xente moza, porque hoxe volvemos a ter aquí a xente xa non tan moza como era hai un ano, pero siguen sendo moza. E os vou presentar agora de seguido. Pero primeiro vou presentar a Diego Freire de Noticias Dispersas, que está aquí un pouco... Estou aquí estupendamente. É que onte fui a festa dos foros e había que estar ali para informar en directo do que acontecía. Había que estar ali, ou xa había que estar aquí, e era un pouco incompatible. Pues mira, e aquí estamos, aquí estamos. Pues nada, vamos pechar tamén temporada aquí con Noticias Dispersas, que tamén está desexando iso. Vas de vacacións a algún sitio, Diego? Non, para iso hai que cobrar. Claro. Todos temos o mesmo problema. Bueno, pues paso de seguido a presentar aos nosos convidados e convidadas que temos aquí. Xa o viste na promo, pero bueno, facíanos moita ilusión, a verdade, un ano despois volver a contar con eles para ver que foi deste ano, que tal lles foi. Algúns cambiolles moito a vida, outros igual non tanto, pero me iba a portar bien, pero bueno, empezamos ben. Igual era mellor que non cambiara tanto, tamén che digo. En fin, teño aquí a tres persoas as que queremos moito aquí no UQ, porque axudaron a levantar este proxecto. Foron o piar básico nesta primeira temporada de locura que tuvemos. E teño aquí, vou empezar por a miña esquerda, a Erea Blanco de Galicia Nova. Que tal? Reconvertida en concelleira. Sí. Que tal? Como se foi a vida? Aquí ando. Encantada de volver a vervos. Xa estiven aquí un día co Iván facendo cousas secretas que son fatal, pero sí, para nada. Desenvolverme este concepto. Podemos aclarar este concepto antes de nada. No. Hubo un programa, unha pre-campaña do BNG que se grabou, que era de Orgullo Galego. É verdade, sí. Pues non era nada. Eran cousas secretas, sí. La verdad que saliu, bueno, moi ben definido todo, La verdad que sí. E por aquí, por a miña dereita, teño a Manu Novoa. Que tal, Manu? Ben. Encantado de estar hoxe aquí. Estás encantado? Sí. Non hai nada que facer. Ainda que costou traerte de volta, mira que intentamos tempo. Bueno, había que... Hai que hacerse de rogar. Revival, claro. Pero ven para os días importantes. Claro, senón lo quemamos. Claro, el primero y el último. Primero y último. Bueno, último de temporada. Claro, sí. A ver se nos vas aquí pechar un chiringuito. E teño aquí tamén a miña dereita a Alba Iglesias do Partido Socialista. Hola, ¿Qué tal? ¿Qué tal? Pues muy bien. Tamén reconvertida en concelleira ahora. Pues sí, a veces pienso, igual era mejor ir de 14 y no entrar. Pero sí, estoy muy contenta. Con ir de 9 chegaba. Pero bueno, sí. El iba de 13, en todo caso. É unha pequena... Bueno, pues empezamos ben, como vedes hai aquí moito amor, moito
Hai moito amor odio tamén, pero bueno, que corresponde a tres persoas que representan os tres dos 4 principais partidos políticos ourensáns. Un non está aquí nin estará, xa votamos, xa damos por descontado que nunca vai estar, a que sí, ¿no? Salvo que grandísima novidade, imagínate que aparecen unhas juventudes jacomianas, unha cousa así. Pode ter material, o caso que igual non lle importa a nadie que as teña, pero bueno. Igual sí, non lle importan os nin a él. Efectivamente. Bueno, un saludo para Gonzalo tamén, que teñas boas vacacións, un bo verán, movidito, e non uses moito o coche oficial, deixa un pouco no garaxe, que bueno, o verano joven non te pilla, pero podes usar medios alternativos. Sí, camiña que non che ven mal. En calquera caso, comezamos, pois quería comezar poñéndovos un vídeo que fixemos de a última vez que estuvestes aquí sentados. Foi o 6º programa da primeira temporada de Zona Nova, antes de que Zona Nova fose unha fantasía presentada por Antía Vidal e Eric do Pazo, antes de que se reconvertise todo o que. E estábamos aquí, pois creo que era principios de maio ou finais de abril, me parece, ¿no? Principios, diría que a segunda semana de maio. Segunda semana de maio, foi a vez... A semana destas eleccións, efectivamente. Ainda tiñamos Porra, ainda tiñamos os horóscopos de Ere aquí nos previos. Porra que ninguén... Porra que ninguén, no, a verdade que non, como analistas en ese caso, non estuvemos finos. Dixestes cousas interesantes nese programa e quixemos coller un pequeno corte bastante representativo do que era e do que é a política ourensana neste momento. Para que vexades tamén, fixamos tamén, pois, oye, un poquinho nos cambios no estudio, nos cambios tamén no cambio de presentador, que non está o mesmo presentador, aquí cambiou todo, para que vexades que todo cambiou, pero realmente nada cambiou. Dentro do vídeo. Que hai partidos que non teñen proxecto político de cidade, que non teñen propostas políticas para Ourense, e por iso non van os debates. E iso é unha realidade e un problema. Bueno, pero se asistiron, por exemplo, no caso de Malcabeza sí, Paco, asistiron ao de Radio aí Voz. se ratificou aínda máis, que non había propostas políticas, nin había proxecto de cidade. Bueno, Non podes rir, é unha opinión bastante personal esa, no. Porque, claro, igual Alba ten outra opinión, pero eu digoche que para min viuse perfectamente que había dúas persoas que abogaban por poder darlle un futuro a esta cidade e unha único que quería era facer o que fai sempre o BNG nos debates, dicir que non é que está todo mal. Outra vez el colegio, madre mía. Outra vez o colexio, non? Eu só quero decir que votar o bloque nestas eleccións que leves unha bandeira, apostar que leves pola unha regeneración camiseta está moi ben. democrática, de verdade, é apostar por un... El bloque conoce la idiosincrasia de Ourense un montón. Por Pues, eso efectivamente. su carta de propaganda que mandaron a las casas de los militantes y tal... Es una foto enorme de Ana Pontón. Enorme, sí, un sobre... a la gente en general. La cara enorme de Ana Pontón. Escúchame, 66 propostas. Sí, ninguna de igualdade, por certo. Ninguna de igualdade, perdona. Sí, sí, busca ben. Busco perfectamente. No, busca. Perfectamente, Eu tamén o teño ademais, ese, Eu tamén o teño. Sí, Sí, porque sí. perfectamente, ademais, creo que a que leva temas de política social é a que a parlamentaria que Noelia, e xa presentamos, é que non sei que non van todas desenroladas. No. As vosas Desenroladas seguro que non van. espero que aquí tampouco vayan desenroladas, porque non hai bastantes poucas. No, pero no mira, día temos este, todo o que son as políticas temos este... Temos toda Yo creo que hay que empezar a poner un poquito de cordura, que no tiene sentido disparar, intentar matar hormigas a cañonazos. Aquí estamos en un atolladero político muy importante, el 28 de mayo hay que sacar a Ourense de esta pesadilla y lo que no podemos hacer es estar peleándonos entre partidos continuamente, porque así no vamos a llegar a ningún sitio. Y yo creo que aquí hay dos opciones claras, o votar a esta gente con el plan que puedan tener, o volver a un gobierno progresista. No entiendo este ataque... ¿Cuál es el plan de esa gente, según ti, Alba? Pues no sé, ahora dicen que no van a votar, no van a pactar con DO, pero bueno. También dicen que van a pactar con vos. Que tarde piaches, también hay que decirlo. O no sé si van a dimitir en bloque, si van a jugar a las canicas con los votos de los ciudadanos, no lo sé. Pero lo que está claro es que hay que volver a un bipartito que fue el último gobierno municipal que funcionó en esta ciudad. Y esa es... ¡Wow! Vou dar un breve turno de palabra. No quiero que nos metamos no tema da moción de censura, porque eso vai para o final, para que se vexa o programa inteiro. Pero, como vos vedes un ano despois? Empezo por Erea, que era aquí a protagonista del vídeo. Bueno, pois eu creo que non cambiei moito, ahora teño o pelo máis ondulado, pero verdade, sí. Non sei por que hai frizz en Ourense, pero nada, eu creo que sigo defendendo con bastante contundencia, que é unha cousa que me caracteriza porque son leo.
Entón, bueno, creo que cambiamos moito todas, a verdade. En plan, e ahora en perspectiva, pois igual tamén lle daba importancia a cousas como estes debates que agora que estamos máis en contacto co povo ou tamén vendo como se vive na institución, non a propia agresividade do alcalde, pero tamén pois outras cousas e como tes que relativizar moitas cousas que che pasan na tua vida, pois creo que son outra, a verdade. Que es outra? Cambiouche ao pasar polo que, sí. Polo que e polo concello tamén, imagino. Sí. Manu Novoa, como te ves? Pois co pelo máis largo. Sí, a Tiña verdade aí, que sí. verdad que sí. Bueno, cambiei de peluquero, entonces. Nada, pois un pouco en camiseta en vez de en camisa, creo que é un cambio de estilo bastante grande. E sí que teño que decir que neste ano sí que algunha vez que outra botouse bastante de menos estos debates, porque veros, aínda que me dabades por todos os lados, A ti no. Victimista. a mí No. tampouco, pero sí que bueno, fíxose, bueno, raro, complicado. Fixo complicado non estar aquí. Sí. Bueno, pues haberá que vir máis e tomar nota, todos. Veremos qué pasa a siguiente temporada. Y Alba, ¿cómo te ves? Pues la verdad, yo sí creo que cambié bastante. Yo soy muy sentimental porque yo soy Piscis y lo vivo todo con mucha intensidad. Recuerdo ese día, es la primera vez que me veo porque yo soy una persona que ni en Erouque, ni en Telemiño, ni en los plenos nunca me veo después de hacer las cosas. Porque se me hace raro verme, no sé, no me gusta. Y la verdad es que yo lo recordaba más tranquilo. No recordaba Eu yo. tamén, eu creo que tamén estábamos todos en plan de bueno. Nos revivimos, hai un momento, estábamos mirando, sacamos un corte da... Bueno, non se me ve, é igual. Un corte do último programa no que estuveste. Vou mirar o ceo así. E xusto nestes 2 minutos xuntáronse, quero dicir, un debate absurdo, unha sucesión. Era o debate sobre o debate, de feito. Era o debate sobre o debate, unha sucesión de caralladas bastante divertidas, que, bueno, sí que se botaban de menos un pouco. A verdade que sí. E despois nese mismo debate acórdome que se enzarzaran tamén con xente de fora, por o de Santiago e por outras cousas, pero Bueno, enzarzarse. Sí. Nese debate escoitouse o Sobre tema o de debate. ya salió Villarino. Ya Salió el Villarino esa frase, sí, había sí. que sacar. Pois bueno, a verdade que tamén se cambiaron as cousas. Eu estaba ali onde está Iván estaba no outro lado e aquí estaba un Iván que ahora non está. Que nos saúda Que desde nos nos comentarios de saúda YouTube. e o Hola que- Iván, o que Olmos. saudamos e o que queremos e que volverá con máis forza, como sempre. E nada, pois era esa pequena lembranza que queríamos facer ao antigo Zona Nova, a primeira temporada, para situarnos un pouquiño de onde estábamos, onde imos ir agora despois das vacacións, porque ahora non imos ir a ninguna parte, xa vos lo adianto. Pero estamos nunha semana importante, unha semana do orgullo, que parece ademais, non sei se tedes vosa sensación, pero eu teño a sensación de que cada vez pasa máis desapercibida. Antes había estas campañas de pinkwashing das empresas e se poñían xa era 1 de xuño e todo de repente, pum, banderitas arcoíris e demais. Ahora xa desde las 00 hasta las 23:59 xa está, acabouse o compromiso coa igualdade e coa diversidade. Está sendo un orgullo bastante complicado, penso. É un orgullo no que novamente non volvemos ter ningunha programación institucional do Concello de Ourense. Por aquello de que Jácome pois non ten ideoloxía, pois bueno, a veces a ausencia de ideoloxía ou a ausencia de apoiar según que cousas tamén marca bastante. É un orgullo onde hai bastante borrado do que é o significado tradicional do orgullo, onde está, como pasou no Concello de Madrid, dándose unha imaxe un pouco estereotipada do que é o colectivo LGTB, un orgullo no que temos que reivindicar, eu penso, máis que nunca, a igualdade, reivindicar os dereitos e ir contra as regresións que se están producindo. Non sei se podemos ver, Adri, un gráfico dunha enquisa de 40 dB para el país hoxe. Sí, perdón, cambiei o orde así, pero que me vinía moi bien. No te, bueno, sino, claro, aí está. É unha enquisa que saca hoxe 40dB para el país. Aí tedes a pregunta, ¿no? Me incomoda ver a una pareja homosexual. Porcentaje que responde mucho o bastante según sexo y generación, hombre o mujer. E vemos que tan só un 10% dos baby movers, tan só, enténdase ben, pero bueno, a un 10% dos baby movers lle parece mal ou lle incomoda ver unha parella homosexual. 11% da xeración X, 11% dos millennials, e dispárase na xeración máis nova ata un 27% dos homes, porque vemos que aparte hai unha brecha
por sexos bastante bastante interesante, que ten moito que ver con cousas que falamos xa en anteriores programas da como se está dividindo, digamos, non, ideolóxicamente a sociedade. Claro, un tende a pensar que canto máis nova a xente, máis tolerante, máis aberta, máis civilizada e parece que estamos ante un momento de regresión que xa se empeza a ver con datos, se empeza a ver con feitos. E ante este aumento das agresións, ante este aumento da homofobia, pois eu a verdade que hai unha posición editorial que é de Mais Madrid, pero é de Mais Madrid como podía ser de calquera outro dos que estamos igual aquí sentados, que a mí me pareceu un corte brillante dunha concellera de Mais Madrid no Concello de Móstoles, e que con isto para min queda todo dito o que hai que dicir ante estas cousas. Luego, para finalizar, llegamos ya al argumento que parece que para Vox es como la joya de la corona, porque lo repiten en todas las intervenciones, pero que no puede ser más simplista y más falaz. No puede haber discriminación porque la ley dice que todos somos iguales. ¡Hala! Pues ya estaría. Es que claro, yo no sé cómo nos complicamos tantísimo la vida. A partir de ahora vamos a salir con una constitución en el bolso y cuando venga un nazi a pegarnos le decimos: artículo 14 de la Constitución, todos somos iguales ante la ley. Jaque mate, señor homófobo. Y ya estaría. Es que nos complicamos la vida de una manera ridícula. Menos mal que está aquí Vox para poner un poquito de orden en toda esta locurita queer que tenemos. Toda esta locurita queer que tenemos, sí. Bueno, hubo manifestación, Diego, estuveches na manifestación en Ourense. Que tal esa manifestación? Pois foi o único que se convocou, realmente. Pois estivo ben, non demasiado numerosa de asistencia, pero o orgullo de Ourense é estupendo porque aparte é un orgullo crítico, debemos apoiar máis todas as persoas de ben, que somos moitas nesta cidade, este tipo de actos. A ver se pro ano poñémonos un pouco as pilas. Sociedade de Ourense. Todo dependerá tamén de quen haxa no Concello ano que ven, que haxa unha programación institucional do orgullo ou non. Manu Novoa trae unha camiseta hoxe reivindicativa. Luce la camiseta, hombre, bueno, reivindicativa, un guiñito, pero bueno, sí, un guiñito. Está bien. Un guiñito. Eu se podo facer dar unha opinión personal. Estás aquí para dar unha opinión personal, de feito. Non, bueno, pero para dar unha opinión personal sobre a estadística que vemos antes. A min tocoume estar durante estes 3 meses, estou facendo o máster de profesorado e tuven que estar nunhas prácticas. E moitas veces teño falado con amigos e con amigas e con moita xente de como nós, por exemplo, cando era da nosa idade, non convivíamos tanto cunha normalización non compartíamos tanto con unha normalización como hai ahora mesmo do colectivo. E ves como ahora todas estas novas xeracións que están vindo de 12, 13, 14 anos, había moitas veces que había moitos conflictos por temas homofóbicos e por temas machistas que eu digo, eu non entendo como esta xeración, tendo toda a información, tendo un nivel de normalización do colectivo tan grande, como pode chegar a esos datos de un 37%, podía ser, creo que era, un 27% de homes da xeración Z que se sentían, eu non o entendo, son dunha xeración que tuvo que aprender moitas cousas, quitar moitos chistes, moitos comentarios que dándote conta de que sí que, pois que non eran vos, nin que non eran, nin que faltaban o respeto a moita parte do colectivo. Entonces, non o entendo. Non entendemos. A verdade é que, eu podo entender certas cousas, pero a verdade é que eu dedícome á docencia como moitos sabedes e a realidade nas aulas é moi complicado. Hoxe en día unha persoa do colectivo LGTBI, primeiro de eso, segundo de eso, terceiro de eso, sobre todo se é un rapaz, porque as rapazas, pues tamén, pero sobre todo os rapaces que están subidísimos, volve ser outra vez víctima de abusos, víctima de insultos que xa nin se plantexaría, ou penso, eu se estuviera no lugar de rapaces aos que lles dou, por exemplo, clase, eu non me plantexaría sair do armario, ni de coña, a correr. E cando acabe o instituto xa vivirei a miña vida, non? Pero esa cousa que eu pues, non tuve por que vivir, pero hai compañeiros, hai alumnos agora que están outra vez volvendo aos armarios. Erea, como valoras a situación?
Sí, hai algo que reflexionamos moito no feminismo, que é que cando algo pode tambalear o sistema absorbe e despois escupe contra el, e eu creo que é exactamente o que está pasando a día de hoxe, xa non só co orgullo, sino coa cuestión LGBT, porque hai que recordar que non hai nin 3 anos empezou esa campaña de desacreditación contra as persoas trans que, nomeadamente, non sei se reflite niso, porque a verdade é que non me fixara moito o sea, vin a noticia, pero non a lin porque me poño enferma. Pero sí que son as que máis violencia sufren, sí que se está como intentando ocultar e relativizar todos os problemas que acontecen, e é un rollo super grave porque eu non entendo xenuinamente como poden facelo. En plan, non me colle na cabeza que tú saibas que hai un colectivo que está pasando mal, que está sufrindo, que non ten dereitos, e tú te dediques a negar que iso acontece. E ainda por riba facilites, tipo, pois, que existan incels, e que tamén, en parte, non o digo a mal, pero é como que son persoas que tamén non quixeron atender no seu momento e se expresan na misoxinia. Pero que non só eles se expresan na misoxinia, en plan, Twitter inteiro se expresa na misoxinia. E se normalizou outra vez volver a uns discursos misóxinos que igual non eran como os de cando nós éramos pequenas, pero que sí que están avanzadísimos a día de hoxe nun rollo regresivo que eu non sei como vai ter saída. E o que dicía o Diego, por facerlle un pouco a pelota a Eric do Pazo, que non está, pero que leva 10 anos xa no Orgullo, facendo traballo, facendo unha programación que leva ausente deste Concello, e que é moi importante tamén normalizar e avanzar nos debates, porque non podemos agardar sempre a que todo avance ao tempo, e está ben que se sigan dando os debates máis adiantados. Alba. Pues un poco siguiendo el hilo de mis compañeros, yo sinceramente estuve en la manifestación también, me sorprendió la poca afluencia de gente, teniendo en cuenta que tenemos un alcalde que ni siquiera quiere colgar la bandera arcoíris en una institución pública, pues la gente debería ir con todas sus banderas a ponérselas allí delante en la Plaza Mayor. Creo que también la sociedad, sobre todo en Ourense, está como un poco pasiva, ¿no? Pausada. Es que pasiva diría resignada, igual. Sí, no hay conciencia crítica, no parece que vivimos sumidos en el caos y que estamos pues resignados. Esto es lo que tenemos. En relación con la estadística que veíamos, bueno, es cierto que cada vez, sobre todo en la gente más joven, las mujeres son más de izquierdas y los hombres más de derechas. Esto es bastante público, sacó un estudio parecido también hace poco. Yo creo que influye mucho, quizás vosotros en el ámbito educacional podéis verlo, los referentes que tienen los chavales hoy en día a través de las redes sociales o en Instagram, no sé, el zumbao este de los burpees, que no sé cómo se llama. Sí. Pues hombre, claro, que luego sale Alvise o que tenemos a Jacome de alcalde, pues claro, es que la gente en redes sociales no hay filtro, ahí no hay filtro, y creo que la gente más joven pues es mucho más susceptible a sentirse atraída por los discursos de odio, y esto es así. A nivel igualdad tanto de derechos como de orientación sexual, como de identidad sexual, el tema de la identidad sexual ya es estratosférico. O sea, la gente joven ni lo entiende ni lo quiere entender. Luego no sale el mítico niño, no voy a ser, el mítico niño rata de Twitter que dice, ¿y si yo quiero ser un helicóptero? Hombre, por favor. Pues vuela, rey, vuela. Estamos en un punto de retroceso sí, que es impresionante. Y claro, tenemos alcaldes como el nuestro que ni programación, pero bueno, no fue sorpresa para nadie, entiendo. No, é que xa ninguén a esperaba, penso. Correcto. Entonces, ni estaba, ni se la esperaba, ni va a llegar. Eu que estes días reflexionando cando estaba vendo todas estas polémicas que había en concellos varios por aí por la xeografía española, de que si viene Vox y coge y quita la bandera, viene el otro y la pone y el otro sale, digo, é que aquí é que xa todos demos por feito de que nin había programación, nin había bandera que colgar, nin nada. O sea, aquí foi a victoria absoluta xa de ese ausencia de programación e dese discurso, ou casi no caso de Jacome do non discurso, que tamén dice moito del, de paso de meterme en estas movidas porque ten moito voto, evidentemente, que podería sentirse un pouco dolido, digamos, si de repente Jacome se saca un orgullo. Porque tampouco dubidemos que si eso le diera dinero, Jacome se sacaba el orgullo de la manga, o qué? Pasou unha cousa moi simpática, non sei se foi no último pleno ou no penúltimo, preguntou, non sei se foi a compañera, unha concellera socialista ou sí. sobre a programación do orgullo este ano, el quedouse como, pues no, bueno, no, como aquí nunca houbo, e máis o ano pasado houbo unha programación do Concello
grazas ás traballadoras do CIM. CIM, pero bueno, agora no CIM están con outras cousas, entón o mellor non lle deixan facer, pero con Jácome houbo programación de orgullo, aínda que foi houbo, escasa. Na época de Jesús, eu lembro, na época de Jesús Vázquez, que polo menos bandeira, había grande bandeira colgada para baixo, así, o retroceso está sendo importante. E que facemos? Pregunto. Ideas sobre a mesa? Pois non normalizalo, porque eu tamén creo que cando se normalice esta situación, e é un risco que corremos, e creo que lle pasa a moitas vilas e concellos do país, que se non están normalizado que exista un orgullo, logo a xente vai ver como unha afrenta a San Pedro, porque polo visto cadra o mesmo día. Que eu non tiña ni idea deses rollos, do Santoral. Pensé que era un símil ou algo. No, literalmente a San Pedro. Entón, creo que cumpre moito pois iso, o traballo de asociarnos, de organizar o que sexa nas marxes, porque igual que a cultura ten que sobrevivir a pesar de, e non só de Jácome, tamén ten que vivir no, porta e non só eso, vivir. Manu, por alusiones. De que temos que facer? Sí. Eu creo que hai que seguirlo reivindicando. O sea, sinceramente, creo que tal e como dixeches cando foi de Jesús estaba, que despois cando tuvemos, por lo menos colocábase a bandeira, despois sí que se facían algún tipo de programación. Cando, por exemplo, Eugenia estaba de concelleira, despois veo a pandemia. Eu creo que o tema eu creo que todo o que sexa reivindicar o colectivo LGTB, sentirse orgulloso e orgullosos de poder ser, creo que é algo que hai que facer independentemente da color ou da ideoloxía ou do color do partido. É algo que penso, vamos, e que creo. Alba, echamos contigo xa. Bueno, a pesar de la ideología y del color del partido, pero del PP en el orgullo no había nadie. Coñeces a todos os afiliados? Bueno, Digo, coñeces a todos os pero afiliados. as interventoras sí que as coñecemos e non veu ningún, Interventores, bueno, concelleiros. No, interventores, mira que non desplegades interventores, non se me tiene. Bueno, a nivel política municipal creo que lo que tenemos que hacer es gobernar. No hay otra forma de que tengamos orgullo ni políticas de igualdad. Lo que tenemos que hacer es gobernar. A poder ser la izquierda, ¿eh? Bueno, luego falamos de... no me voy a adelantar. Luego falamos de esto. Y a nivel educacional, pues creo que pues mucha pedagogía con la ciudadanía, no permitir ni el más mínimo chascarrillo ni el más mínimo meme que pueda causarle daño a quien sea, no importa si tu identidad está o no está visible en las redes sociales. Creo que eso es también un problema, y eso, mucha pedagogía con los chavales sobre todo, e intentar desmontar los discursos de odio, que va a estar complicado, pero para eso estamos aquí, ¿no? Na medida do posible, do que podamos facer, evidentemente, claro que, como sempre, compromiso de todos os presentes na mesa, de todo o equipo do que coa igualdade, coa diversidade e co orgullo, sempre. Avanzamos, porque temos aquí o día de Concordia, día da Rúa da Concordia, día das rampas, tamén podíamos decir, pero tamén é día de que algo empeza a moverse en algúns sitios. Igual é que xa non hai convocatorias electorais á vista e xa non hai leques electorais, e entonces pues a xente dice, bueno, pues voy a hacer lo que pueda con lo que tengo. E isto pasou esta semana porque hubo, por fin, non o ides creer, eu tampouco creía, un acordo para renovar o Consello Xeral do Poder Xudicial entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Sorpresa. A cousa, sorpresa foi, a verdade, un pouco sorpresivo foi que houbera... Solo se renovou así, históricamente. Sí, pero bueno, hubo 5 anos que non se renovou tamén, é certo que igual despois de 5 anos si llega hasta el Benega no de acuerdo. Quen contan? Bueno, xa empezamos. Bueno, vamos a introducir o tema rapidísimamente. E que comiencen los Juegos del Hambre, ¿vale? Día de Concordia. Día de Concordia, qué optimistas somos en privado, al final. Bueno, imos ver como porque aparte, claro, hai un acordo para renovar o Consello Xeral do Poder Judicial, pero parece ser que, vistas as declaracións de Partido Popular e Partido Socialista, o que non hai é acordo sobre o que se acordou. Vamos ver declaraciones de Félix Bolaños, seguidamente de Feijóo. Félix Bolaños. Hoy, por tanto, es un gran día para nuestra democracia. Es un gran día para nuestro Estado de Derecho. Es un gran día para la justicia en España, porque se recupera la normalidad institucional en un poder como es el Poder Judicial. Desde hoy, en España, los tres poderes, el Gobierno, las Cortes Generales y el Poder Judicial, funcionan con normalidad institucional. Uy, perdón.
y vamos a ver cómo reaccionaba Feijóo a este acuerdo. Se acabó cualquier posibilidad de controlar políticamente al Consejo. Se acabaron las puertas giratorias entre el Poder Judicial y el Poder Legislativo. Y se acabó que los jueces no puedan participar directamente del sistema de elección que elige a sus representantes. Bien, estas son las consideraciones técnicas respecto al nuevo Consejo y quisiera terminar con algunas consideraciones políticas. La primera pregunta que puede surgir es si este acuerdo responde a los objetivos que el PP se marcó. Y la respuesta es muy concreta, sí, casi en su totalidad. Queríamos un poder judicial independiente, a salvo del control político, y lo hemos conseguido con el aval de la Unión Europea. En segundo lugar, sé que habrá gente que se preguntará por qué hemos aceptado negociar con el actual presidente del Gobierno sobre esto, con lo que está ocurriendo en nuestro país en el último año y en los últimos días. La respuesta también es clara, porque sabemos distinguir entre la oposición al Gobierno y la lealtad al Estado. Sabemos distinguir entre la oposición al Gobierno y la lealtad al Estado. Aquí están os representantes dos partidos que integran o acordo. Sí, antes de nada, para crecer un poquinho. Está moi ben isto de que se chegase a un acordo con mediación da Unión Europea, como se fósemos un país, unha democracia plenamente consolidada como a que somos. Solo digo eso, nada más. La democracia plena, siempre fue España una democracia plena, desde tiempos inmemoriales. A ver, rapaciños. La representante. Tú tamén. Hombre, ¿no acuerdo entre el PP y el PSOE? Sí, sí. Ah, pues está. A ver, bueno, empezar, Paveña. Bueno, yo renovar el Consejo General del Poder Judicial obviamente era y es importantísimo. Al final llegar a acuerdos con el Partido Popular, yo soy de esa gente que no lo tiene tan demonizado. Creo que a veces por razones del bien general hay que llegar a acuerdos con quien sea, con quien te dé los números, porque al final es que hay gente que dice, no, es que volvemos al bipartidismo. Vamos a ver, es que los números le dan a PP y PSOE, no hay más vueltas que darle a las cantidades, es así. De hecho, creo que de los 10 del PSOE hay 2 consensuados con Sumar, si no estoy equivocada. Bueno, aquí Sumar tampouco sabe moi ben se negociou o acordo, lle deron para negociar. Entonces, como tampouco está Sumar ahora para decir moitas cousas, pues, vamos a seguir parando do PSOE. Es más, creo que este acuerdo no ha cambiado en gran medida, o es casi muy similar a lo que habían estado intentando negociar hace 2 años. Sí, correcto. Lo que creo que cambia ahora es que la persona que se erigía en el PP, el líder del no por el no, y Sánchez quiere la justicia y los jueces secuestrados, que era Ayuso, ya no está en su mejor momento, con lo cual parece que Feijóo ve ahí un poco el chance de hacer las cosas medianamente bien. Más allá de repartirse los jueces, yo veo aquí como mucha efervescencia, no sé si... No, hai outra cousa, nada. Vale. Non ten que ver con esto. E, bueno, non sei, que opina Max? Max. Non sei, eu algunha da xente que está aquí sabe, eu sempre estou a favor de que os dos grandes partidos e os partidos, entre comillas, que están no centro do tableiro cheguen a acordos importantes como este, o Consello Xeral do Poder Judicial. Para min pareceme que é algo fundamental nesta democracia. Despois, sí que é verdad que non se chegou, o sea, que o acordo que se chegou é máis ou menos igual que o que había fai 2 anos. As diferenzas foi que agora sí que se conseguiu cunha confianza a través tamén de que a Unión Europea tamén estaba aí para avalar ese acordo e, por tanto, non, o sea, creo que deberíamos de normalizar este tipo de acordos entre PP e PSOE. E deberíamos normalizar que teña que mediar a Unión Europea para chegar a acordos entre os dos principais partidos do Estado. Bueno, cando foi fai 2 anos, un día íbase firmar, preguntouse o parecer, según dixeron que nin Alpa nin eu estábamos ali para sabelo, entonces falamos do que dixeron. Pero sí que preguntouse si se iba a facer a os como se chama, os amnistía non, o que hubo antes. Os indultos, si iba a haber os indultos, pero dixeron que non, e ao final o día seguinte saíron que sí. Entonces, ao final, a confianza de poder pactar cun partido, cun goberno neste caso, entre 2 partidos, pois pareceme que era fundamental. A Unión Europea
trouxe eso, trouxe unha certa confianza. Non debería de ser normal que nun país democrático se chegara a eso, pois pode ser que non, pero bueno, cando un das partes pois minte ou non dá confianza a outra, pois igual sí que é necesario. Creo que os acordos internacionales con mediadores creo que é algo bastante común dun dos dous partidos que firmaron este acordo. Creo que non lle pasa, refírome, creo que outras veces non o ven tan mal, pero bueno. Este polo menos era europeo tamén. Un partido que le dá unha medalla a Milei es de fiar completamente, claro. O sea, si el PSOE non es de fiar... Bueno, Milei Ayuso que como Villarino, non? É o Villarino deste ano. Milei Ayuso como Villarino deste ano. Hombre, non me comparedes a Villarino con Milei tampouco, vamos a ver. Ten mellor pelo, pero acaba de sair un nome moi interesante tamén, o de Isabel Díaz Ayuso. Este acordo foi unha alabazada a Isabel Díaz Ayuso, metafórica de Feijóo, como vedes. Pero que é normal, o sea, eu non sei os demais partidos, non sei se os demais partidos é así ou non. Ás veces as críticas en algún partido non se levan moi ben. Eu teño que dicir que estou nun partido que é bastante plural e que, obviamente, hai 15 das 17... Perdón. Non sei. Pero plural donde? Non sei, igual é que a ti igual faiches un pouco raro. Pero que sea bastante plural e que, obviamente, hai bastantes críticas. Normalmente son críticas internas, pero a mí pareceme o normal. Vamos. Home, si pregúntenlle a Emiliano García Paje sí que é certo que hai diferentes liñas, desde logo, pero bueno, está claro que Ayuso leva tempo sendo un pouco a pedra no zapato de Feijóo. Fascista. Pedra no zapato de Feijóo. E hai unhas liñas aí que parece ser que Feijóo ahora mismo, pues bueno, eu penso que ten máis que ver vamos a dejarnos de historias. Eu penso que ten máis que ver coa que non hai eleccións á vista, que de repente ahora todos confiamos en todos e que a Unión Europea sexa un ente de mediación que xa lleva intentándoselo bastante tempo. Penso. ¿No? O de que non vai haber eleccións é como Voldemort. Non o digas que igual mañá aparece Pedro Sánchez volve a facer. Pedro Sánchez no, pero bueno, na Generalitat igual repetimos. Pero bueno. Non, pero non sei, eu xa che digo, ao final este acordo chegouse tamén porque é que eu non concibo e non entendo moitas veces que por que se intenta facer unha confianza e intentase facer a través, pois neste caso do mediador, como era a Unión Europea, cando ademais este acordo intentouse e inténtase que vaya cos criterios da Unión Europea. Entonces, non sei, eu xa te digo. Erea, curioso. Alguna cousa que queras contar? Despacha, É curioso que vaya cos criterios da Unión Europea cando non hai xurisprudencia na Unión Europea que obrigue nin a que exista este propio organismo que non existe en todos os estados, nin a que se constitúa como quere o Partido Popular, que é repartindo entre xuíces. Nos, desde o BNG, o que defendemos é que teria que ser resultado este acordo dun acordo puntual e plural e con maioría e transparencia e non como se fixo que pois unha, non sei, entre PP e PSOE, unha cambalache. Con maioría, Vale, pois gobernade o Estado español, entón. Gobernaba o Estado español, a Deputación de Ourense e non sei, o que nos apeteza. Non dan gobernado o Concello de Ourense. E o Carballiño, efectivamente. Non dan gobernado o Concello de Ourense, van gobernar o Estado español. Igual, isto é un pouco complicado. Maioría hai, non? Sí, bueno, números dan, sí. Aquí no, aquí en el Concello no. Pero o Concello de Ourense español sí, da la mayoría absolutísima. Sí. Bueno, en todo caso, esto era simplemente para introducir estas pequenas pinceladas de concordia que parece que se van vendo, que xa vedes que despois na mesa concordia hai bastante pouca, pero como... Porque había que comentarlo, porque a mí a verdade é que levamos tanto tempo co do Consello Xeral do Poder Judicial e algo que a xente lle importa realmente tampouco non lle importa moito, vamos a pasalo un pouquiño por enriba, que hai moita cousa que cortar. Ahora vamos da concordia, o que non foi para nada concordia, porque durante esta semana tamén pasaron cousas non en Ouqué, non en Ourense, son os dominios de Ouqué, senón na capital do Reino de Galicia, Santiago de Compostela, onde vamos a abrir unha delegación de Ouqué Noticias Dispersas con unha corresponsalía que daremos a non sei a quién, pero algo, bueno, va a ser moi malo, da igual, non vou vamos decir buscarnos en oficina de algunha outra empresa que faga webs tamén, montar outro estudio ali, temos unhos medios maravillosos, Vic. Sí.
Sí, mellor, vale. Era mellor esa que estaba pensando. Que pensabas tú? No, nada, jode a algún asesor do Partido Socialista que quede desempleado, pero era... Collémolo de corresponsal, vale. Un pouco, vale, pero bueno, podemos contar con eles que... Como que nos veu saludar outro día diferenciándose claramente do partido na cidade. É que nadie sabe que cale o partido. Hai dous asesores do PSOE ali en Santiago e un veu nos saludar, dixenos: que tal, son tal o asesor, o sea, o encargado de prensa do grupo municipal, é repetivo, do grupo municipal. É que claro, antes teníamos que distinguir partidos políticos, pero ahora, como isto xa pasou en Ourense, porque en Ourense pasa todo antes, hai que distinguir os partidos... en Ourense é unha cousa entre a cidade e a provincia, que parece que non están no mesmo. Sí, bueno, en Ourense tamén a Jácome, que lle pregunten a Jácome cando era Democracia Oresana los 4 que luego fueron CCD e Democracia Oresana DO, puro DO, de Jácome. Pues aquí ahora temos que distinguir DO duro. Temos que distinguir entre o Partido Socialista local de Santiago, que é unha cousa, e o Grupo Municipal Socialista de Santiago, que é outra cousa distinta. Porque a raíz dunha ordenanza sobre as vivendas do uso turístico, que é un tema agora mesmo moi sensible en todas partes, pero especialmente en Santiago, o grupo municipal, o partido en Santiago, o Partido Local Socialista en Santiago ordenou unha abstención dos concelleiros do PSOE que estes se negaron a acatar. Polo tanto, pois agora mesmo entendo que están sendo expedientados, non, Diego? Están sendo expedientados polo partido, porque non acataron ese disciplina de voto ningún dos 6 concelleiros que ten o PSOE en Santiago. Perdón, unha humilde pregunta, queredes auga? Digo, aproveito... Yo sí. Sí, cuéntame. Sí, vale, pues eso. Dade auga a esta xente que ten que falar. Diego estuvo ali, estuvo tamén Iván Iglesias en Santiago facendo un temos unhas conversacións polo chat e vímonos arriba e espérate que non vayamos a León, ahora que se van a crear comunidade autónoma propia. Pois a ver, contanos, que pasou ali? Cuéntame un pouco. Pois a aprobación dunha ordenanza de mero trámite na que non se regularon 600 pisos turísticos en Compostela, pois converteuse nunha treboada perfecta para o Partido Socialista en Compostela. A Executiva Local deu a orde, como ben dixeches, de que os socialistas se abstiveran na votación, o que tumbaría esta regulación. Non van poder creer o que aconteceu despois. Espera, porque está Adrián a todo. O que pasa é que se pretende facer que se fai a través deste documento o que non se fixo, que é a ordenanza de usos preexistentes. E por iso, realmente, nós non imos a validar calquera forma de facer política cando o que estamos é faltándolle a palabra dada ás persoas afectadas. Escoitamos as asociacións e chegamos á conclusión de que realmente, como é un texto que non é necesario, como é un texto que non achega nada ás veciñas e veciños, e aparte, o único que fai é reiterar o exposto no propio plan xeral, non é necesaria nin a súa aprobación, pero a maiores tampouco é o compromiso que se tivo. Por lo tanto, nós seríamos absolutamente incongruentes se ratificamos unha ordenanza que sabemos que non é precisa, pero que aparte vai en contra da propia literalidade do propio plan xeral que obriga a que se faga unha ordenanza de usos preexistentes. Nós, en conclusión e en suma, o que rexeitamos son as formas, non o fondo, porque o fondo é unha reiteración do que xa se puña no plan xeral. Rexeitamos as formas, a falta de transparencia, a opacidade, a falta de rendición de contas do goberno municipal. E, por lo tanto, nós non imos a validar nin dar un cheque en blanco, xa o dixemos. Hai 15 días advertimos de que nós non estábamos en predisposición de poder apoiar esta ordenanza. Dende o pasado venres, os meus compañeiros do grupo e eu fixemos unha profunda reflexión sobre como debemos actuar hoxe. Non negamos que sexa unha situación difícil, o é, pero temos claro que a responsabilidade de gobernar é infinitamente superior ás sinxelas promesas para contentar a todo o mundo. Hoxe absternos porque non nos gustan as formas ten exactamente o mesmo valor e o mesmo resultado que votar en contra. É o mesmo. Por tanto, como é posible non apoiar un texto que, aínda sendo un trámite administrativo, é, en esencia, unha medida socialista? Caeríamos de inmediato no mesmo que lle acusamos a señora San Martín. Por tacticismo, por propinarlle unha derrota a este goberno, o PSOE votaría en contra do seu propio proxecto. Esta é a política que queremos facer? Que sentido ten todo isto? Este grupo socialista cree que ningún.
Por iso, e sendo plenamente conscientes das consecuencias, hoxe decidimos ser leais e consecuentes. Leais coa cidade, leais cos veciños, leais co que defende o Partido Socialista en España e en Galicia, e co que defendemos sempre estes concelleiros que estamos para Compostela. Debemos ser consecuentes co que fixemos e coherentes co que decimos. Fomos valentes no pasado mandato cando impulsamos unha regulación que ia xerar polémica. Hoxe volvemos a ser valentes, por compromiso e lealdade. Por iso, o Grupo Socialista hoxe votará a favor desta proposta. Moitísimas gracias. Comunicado da Agrupación Local de Santiago de Compostela. Ante a falta de cumprimento das normas do partido, a Agrupación Local do Partido Socialista de Compostela informará a provincial como órgano inmediatamente superior para que se adopten as medidas disciplinarias oportunas segundo os estatutos do PSOE. Se armou la gozadera. Se armou la gozadera, que le gusta. A mí estaba escuitando, vou ser un pouco malo, estaba escuitando a Aitor Bouza e se me veo a cabeza a chica aquela do Comité Federal famoso do PSOE de la máxima autoridad en el PSOE soy yo. Pues creo que tenga a mesma autoridade ahora mismo. Tenga a mesma autoridade Aitor Bouza no PSOE de Santiago ahora, Alba. Bueno, yo voy a dar mi opinión, voy a intentar ser clara. Por favor. Sí, vamos a intentarlo. Por estatutos, la agrupación municipal, que es lo que vosotros llamasteis la ejecutiva, efectivamente tiene un cierto poder sobre el grupo municipal. Nos pasa aquí también en Ourense. Lo que pasa es que aquí nadie nos dice lo que tenemos que votar, faltaría más. Pero, ¿qué ha pasado? Es que es un tema... Yo ni sé de guerras internas, ni quién es familia de quién, ni quiero saber porque me da mucha pereza. Ya me cuesta enterarme de la de Ourense, imagínate en Santiago. Pues un poco perdida en ese sentido, sí que estoy. Yo lo que puedo percibir de este conflicto, vamos a ver, el tema de las viviendas turísticas, todo el mundo sabe que a nivel nacional el PSOE lleva una línea clara en políticas de vivienda, que es regularlas y limitarlas. Vale. Aitor decía en ese vídeo que esto es una cuestión de forma y no de fondo. Yo sinceramente, si estoy allí, soy compañera de Aitor, le digo, mira, no te merece la pena rasgarte las vestiduras y salir a decir que al final el fondo no es la cuestión. Creo que Mercedes Rosón llevaba urbanismo cuando se hizo con Bugallo esa modificación del Plan Xeral y creo que es un ente en urbanismo en Santiago como podría ser aquí Aurea Soto. O sea, para mí están a ese nivel. Creo que ha sido una metedura de pata, tampoco ha tenido una buena comunicación política quizás hacia la ciudadanía de Santiago, que no ha entendido lo que Aitor ha querido decir, a pesar de hacer 350 vídeos para redes sociales, no se ha entendido el mensaje, con lo cual algo falla ahí ya de raíz. Y yo, sinceramente, apoyaré siempre a la gente que hace políticas valientes, acordes con nuestra ideología, que pesa la ciudadanía por encima de cualquier pulso político. Y en este caso, yo creo que el grupo municipal ha hecho muy bien. ¿Se han iniciado los trámites para expedientarlos? Sí. Al final la última palabra para esto la tiene Ferraz. Y yo creo que en todas partes de España se está llevando esta línea con los pisos turísticos, con lo cual me sorprendería mucho que experimentasen. Esto sale na mesma semana na que se coñece que Colboni en Barcelona quere eliminar os pisos turísticos a partir de 2028. Quer decir, era como algo que anda por riba o timing, Aitor no lo gestionou moi bien. Yo creo que fue pues, aí pasaron cousas bueno, é un tema moi complexo, sí. Nos tampouco estamos tan postos na situación, pero bueno, informámonos de cousiñas. Ese mesmo día no pleno, xusto despois do pleno municipal, había unha reunión da Executiva Socialista local con un único punto da orde do día, que sería o cambio do persoal eventual do socialista no Concello. Logo se mestura isto con voces que falan dun futuro ERE no PSDG debido ao descalabro nas últimas eleccións e empezar a colocar persoas que ao mellor non teñen traballo. E a pregunta é, o Partido Socialista estáse suicidando así porque lles gusta ou porque les va la marcha, ou que está pasando aquí? O Partido Socialista lleva a marcha, sabémoslo todos,
Porque logo tamén está a figura do presidente do partido, do señor Besteiro, tamén está quedando un poquinho tocada con todas estas cousas. Entre isto e cosas de autopistas que non imos entrar. E que me encanta como está dicindo, porque está como, sabes, falta un cubata. Mira, hasta no queda figura del... sentenciando, pero super suave. Claro que sí. Falta yo como se chama? O calimocho do Jato Negro. Claro, aí, cigarrito. Unha pregunta, bueno, ademais que o sumo a de Diego Alba, é un momento chuco para ti non pasa nada, pero bueno, hemos venido a jugar. Hemos venido a jugar e agradezo a Marte a claridade coa que manifestaches a tua posición. É sostible o posible futuro que hai agora mesmo de que non sei quen veu, pero bueno, é sostible que haxa un concello como o da capital de Galicia, onde hai 6 concelleiros que en teoría son do Partido Socialista, pero que están suspendidos de militancia do Partido Socialista, co cal o Partido Socialista como ente ten 0 concelleiros. É sostible iso? No. Como se arranxa? Claro. Yo por eso os decía, aquí la última palabra de todo la tiene Ferraz, que yo creo que al final el superior jerárquico, bueno, en este caso podría haber sido Besteiro. Besteiro le dejó un poco el tema a la provincial, que yo que conste que soy de esa gente que cree en la autonomía tanto de la ciudad como de la provincia. Vale, que tiene que haber una jerarquía para posibles movidas como esta, porque es una movida, vale, pero sí que creo que cada uno somos autónomos para tomar nuestras propias decisiones y que a lo mejor lo que pasa aquí en Carballiño, en Ourense o en Santiago no tiene nada que ver una cosa con la otra. Entonces, bueno, creo que también Besteiro está un poco pues adaptándose a toda la situación y bueno, yo sinceramente espero y creo que no va a pasar nada en el... Que non será Esto de autonomía é moi bonito, non? E ainda lembramos a entrevista que lle concedeu Besteiro a Iván Iglesias, na que dixo que... Foi Besteiro, fora... Foi Valentín, perdón, foi Valentín. Na que dixo que a agrupación local de Ourense tería a palabra definitiva sobre os pactos postelectorais. Logo houve fotos en Cidade da Cultura. Sí, eu penso que yo non sei de que hablo. Ourense de autonomía e bueno, xa paro. Y una cosita antes de que se me olvide, sí. Lo que comentaba Diego del tema de la reunión de personal y demás. Al parecer, ya te digo, yo lo que sé es de Ourense, tampoco, yo no vine estudiada aquí como mis compañeros, no pregunté, no lo sé, pero por lo que tengo entendido ya estaba programada antes de que todo eso explotase. Ese Quizás tema era como amenaza, ¿no? ¿Qué? Quizás era como amenaza de cuidado con lo que claro, votáis. Se puede entender así, pero al parecer ya sabían que esa reunión se iba a dar antes de que dijesen abstención, que sí, que no, que todo. O sea, bueno, porque a festa xa estaba preparándose, cociñándose a lume lento, porque aí están pasando máis cousas, quero decir, o grupo municipal socialista estaba dividido en dúas familias. O que se conseguiu con isto que de repente se unisen, que isto tamén é unha cousa bonita, ¿no? Vamos a celebrar que algo de unión houbo. En el PSOE siempre pasan cosas, eso ya lo sabes. O PSOE sempre un partido que a verdade que, bueno, eu fago un chamamento, se hai algún estudante de comunicación audiovisual da Facultade de Santiago de Compostela que queira presentar un TFM sobre a situación política en Santiago de Compostela, que coñeza a alguén que ten unha empresa de informática que lle pode acceder un plató e quere montar unha sucursal de UQ, pois montámola, que ten pinta que Santiago vamos ter que viaxar un pouquiño máis a miúdo. Erea, como representante do partido que ten a alcaldía de Santiago, como se ven as cousas? Eu creo que foi un acerto que as 3 forzas progresistas da cidade botaran a andar unha ordenanza que culminou un proceso desde 2015 e a verdade é que non me quero meter moito nos problemas que teña o PSOE, porque eu creo que en todas as organizacións hai debates políticos e hai desacordos e é o normal, entón creo que eso ten que resolver o PSOE, pero porque como é máis leveina antes vou nadar, e eu creo que o problema máis grande que ten o PSOE a día de hoxe é que se confunde de inimigo, non? E, bueno, pois creo que os últimos 30 segundos tamén o demostran. Últimos 30 segundos? ¿Por qué? ¿Qué he dicho yo? Non sé. Cosas. Algo que queiras comentar? Algo que queiras aclarar? Algo... No. Estamos no día de Concordia. Que como non se vai ver, da igual, non? O qué? Ela, que dixo que non se vía a si mesma. mesma. Non se vai ver, pero podemos... Bueno, logo vemos os últimos 30 segundos e recapitulamos. Manu, que?
No me voy a meter en la interna de los partidos. No. Está ben saber que hai distintos tipos de postura dentro dos partidos. Unha cousa que quero dicir, non, digo, o sea, despois, a vos non vos chegaba co que hai aquí para ter que ir a Santiago? Esa é unha pregunta bastante gorda. É unha pregunta que eu non fun a Santiago e reboto ya ao señor director de UQ. Eu entendo que igual tiñas que ir a diga outra cousa. No, nos va la marcha, que foi expresamente, ademais. Xa vexo, non sei, eu isto vexo un pouco dende aquí, porque tamén pásame tamén un pouco como a política en Santiago non a sigo moito, pero isto é un pouco como a Casa do Dragón, ahora que está sacando a temporada, o sea, ahora mesmo o Partido Socialista ten que decidir se é dos verdes ou dos negros, o sea, non entendo. Pero bueno. Non entiendes, non? Se era dos verdes ou da esquerda europea, que tamén estaba tamén vivo dos verdes. É para facer aí unha. Pero bueno, non sei. Son problemas internos do Partido Socialista. Eu penso que este tipo de cousas é o que pasa cando a forza que ten o 40%, cerca do 40% dos votos na cidade non goberna, pero bueno, é o que pasa cando se dixe a gobernar a un partido con 6. E máis votos. Bueno, entramos aí en gobernar, bueno, vamos a entrar. É que todo nos leva, todos os camiños nos levan ao que imos a falar agora. Porque imos falar do tema para o que están estas persoas aquí sentadas, o tema que os espectadores que temos están desexando que falemos, e o tema que do que está todo Ourense, non sei se é pendente, pero bueno, polo menos botándolle unha ollada así de esguello a ver que fan esta xente, non? Houbo xa a finais de maio, penso que foi unha proposta, o 28 de maio, non? Unha proposta do Partido Socialista para formalizar unha moción de censura a Gonzalo Pérez Jácome no Concello de Ourense, que abriu un proceso de negociación entre as tres forzas políticas que precisan poñerse de acordo para sacar a Jácome da alcaldía, porque lembremos que as matemáticas son como son e se precisan sí ou sí Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego para sacar a Jácome da alcaldía. As negociacións de momento parece que non van moi alá, hai brotes de esperanza por algúns sitios, hai xente optimista, xente pesimista, declaracións cruzadas, que a verdade é que eu despois destes anos vendo política xa antes de existir o que e todas estas cousas, eu sempre penso que canto máis airean os pactos e máis roldas de prensa, menos visos de salir adiante teñen. Lembro aquelas negociacións de Pedro Sánchez cando estaba Pablo Iglesias pidiendo un ministerio, logo le quito el outro, as competencias de trabajo, non sei que, non sei cuánto, e aquilo non saiu, e de repente hubo unhas eleccións e apareceron co acordo xa, toma, para firmar, sacamos a foto e xa está. Así que igual un poquinho de discreción como consello así editorial, non vos viña mal ás forzas políticas. En calquera caso, como están as cousas, Diego? Contanos como está a cousa agora mesmo. Pois a cousa está fatal, como non podía ser de outro xeito. Diego, como vedes, non é a persoa máis optimista. Bueno, pero hai voces que din que parece que o acordo é posible porque hai certos intereses en que se solucionen algúns, se desbloquee o PXOM, este tipo de cousas. Pero bueno, estos son rumores que non imos darlle validez de noticia, non? Polo que pudemos ver, que foron dúas reunións super secretas no Liceo, que serviron para que os medios de comunicación desta cidade fixéramos piña e tomáramos uns cafés moi ricos ali no Liceo mentre agardábamos as fascinantes comparecencias dos políticos que ali existiron. Na segunda destas reunións, que ia ser secreta, pero de repente estábamos ali todos, unha bonita entente cordial entre as xefas de prensa dos partidos políticos e os medios que ali estábamos, despois desta reunión pois houbo comparecencias, dúas, por unha banda o señor Puga como representante do Bloque Nacionalista Galego e por outra banda iba a decir panda, non sei por outra panda que tamén porque me saliu Noelia Pérez do Partido Popular e Natalia González do Partido Socialista dixeron isto que imos ver. Reiteramos que nós estamos dispostos a promover ou poñer a firma número 14 desa moción de censura sempre cando o Partido Socialista se quen ostente a alcaldía. Iso é o que lle volvemos a trasladar na reunión de hoxe. Nós
non volvemos a marear máis a xente. Non temos por que andar creándolle falsas expectativas. A cousa é moi sinxera. Moción de censura, 14 sinaturas e candidato alternativo. Por tanto, o que te aclaramos é que nós non volvemos a ninguna outra reunión hasta que se faga o que nós lle trasladamos ao grupo do Partido Socialista e do Partido Popular. Unha proposta absolutamente respetuosa con todo o mundo, aséptica, no que deixamos en riba da mesa os motivos por os cales Gonzalo Pérez Jácome é censurable. É que afirma número 14 do concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, Xosé Manuel Puga González. Esa decisión da configuración do próximo goberno vai depender do próximo alcalde ou alcaldesa. Nós non poñemos ninguna condición ao respecto deso. Ábrese un período, eu creo que necesario, porque todos temos os nosos tempos e as nosas circunstancias. Somos organizacións totalmente distintas, de reflexión nas organizacións políticas para ratificar e comprometerse de verdade con esta cidade, que cristalizará seguramente nesa moción de censura, pero que ten que ir baixo a premisa dun acordo de tres formacións, Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Non vamos a consentir tampouco que ningún grupo político diga que primeiro se firma e despois xa se verá e xa falaremos de onde podemos chegar a acordos. Con unha mesa de candidatos sería Natalia González. Evidentemente, o Partido Socialista ten os seus órganos e toman as súas propias decisións. Lóxicamente, temos un banquillo estupendo no Grupo Municipal Socialista, decidiremos a organización e, como sempre, avalado pola nosa militancia. E que nós tamén nos ofrecemos na reunión. Eso debe ser o que sacou de quicio ao representante do Bloque Nacionalista Galego. E tamén temos un banquillo estupendo. En todo caso, eu creo que o que ten que quedar claro é que esta cidade é imposible de sacar adiante se non hai un acordo de programa para os vindeiros 3 anos. Eu estou de acordo con ele en que esta cidade é imposible de sacar adiante. Sí, falamos así. Pasou unha cousa moi simpática, non? Acabamos de ver un extracto das declaracións que concederon tanto Natalia González como Noelia Pérez. Unhas declaracións nas que quedou claro que todas reclamaban a alcaldía, algo totalmente lícito. E o Partido Socialista a semana seguinte, esta mesma semana, pois ofreceuse xa oficialmente e puxo sobre a mesa o nome de Natalia González para ser alcaldesa. O que provocou a sorpresa do Partido Popular, que vemos que non era tal sorpresa porque xa na comparecencia na que estaban xuntas no mesmo plano dixeron o mesmo. Entón, pois parece que o Partido Popular ou está buscando excusas ou está enfadado realmente, sobre todo porque toda esta sorpresa tamén ven acompañada de declaracións de Alfonso Rueda, que parece que non ve un bo final a este asunto, e logo tamén con declaracións de Luis Menor, que temos aquí unhas... Sí, imos ver esas declaracións de Luis Menor. Imos ver con todos os seus matices. Sí, porque hai estes días unha certa tendencia a compartir titulares en no subtítulo. Efectivamente. E tampouco é o caso. Aí temos unha entrevista longa a Luis Menor, que o titular di o que di. Sería absurdo que désemos a alcaldía de Ourense a PSOE só con 6 edís. Efectivamente, e quen o escribe Miguel Ascón, querido, un saludo a Miguel. O titular é moi jugoso. É moi jugoso, porque parece de repente que xa se está negando a todo. E un non vai negar que os partidos teñen as súas estrategias e que neste caso o PP pode estar dando voltas sobre este argumentario de que según programa non acordamos e despois non facer nada. Quen sabe, non? Pero de decir eso, a de repente decir que se está negando todo e se está negando a maior, é mentira, porque se vamos a unha das preguntas desta entrevista, se a podes poñer, Adrián, pois vemos que o matiz dese titular é outro. Se finalmente o PP apoiase a investidura dun alcalde socialista, se iría a gobernar. Por suposto, se irían a gobernar, sería un absurdo que lle désemos a alcaldía ao PSOE para gobernar só con 6 edís de 27, que non é o mesmo que se les o titular e te quedas con el. Entonces, vamos a deixar un poquito de xogar o tonto e de compartir titulares solos, incluso cortando o subtítulo do titular que aclara o que dio o titular. Entonces, bueno, igual podes chegar a algo. Tampouco se chegará e non vamos dar non vamos ser tontos e dicir que a percepción mayoritaria da sociedade é que todos están sentando as negociacións pensando na estrategia e no discurso para botar a culpa a outro. É normal.
é normal, pero bueno, polo menos xogar limpamente, non cortar titulares, e dicir claramente o que di un e o que di outro. E esta é a miña opinión. Dilo, Rei, di que sí. Estou aquí ahora xa, vou abrir o debate porque o que me interesa ahora mesmo é escoitarvos a vos, quedarnos 20 minutos para asinar este pacto hoxe, porque como xoga España, por eso estamos aquí hasta ahora porque xoga España, básicamente. Como tiñamos pensado facer as 9:30, pero sabíamos que non nos iba a ver ninguén, pois así polo menos nos vedes, e logo xa vos vedes o partido da Eurocopa. Ou non, que tamén que tamén porque eu non o penso ver, tamén que decir aquí, que quede claro que non é porque queramos ver o partido. No, que quede claro, no, de feito non nos demos aquí creo que ninguén. Bueno, nada, se les perdona a los manioteros. Venga, Mano, a ver, comeza a ti. Por onde queiras, collelo. Por onde eu queira collelo. Sí. O Partido Popular, dende que dixo que sí a unha moción de censura, non cambiou de... Onde queiras collelo, pero sempre... Non cambiou de posicionamento. Nos pensamos que o máis importante a día de hoxe é ter un programa, ter que se vai facer unha folla de ruta, e que por si non pasan as cousas como pasan, por exemplo, en Santiago, non quero dicir que agora o partido, o Grupo Municipal, o Partido Socialista vai a entrar aí en discrepancias, pero se tú non tes unha folla de ruta, non podes saber que é o que vai pasar. Hai outros partidos que están solamente pensando quen vai ser alcalde e sin tomar ningún tipo de medidas, é máis, solamente vai apoiar o 25% do partido, cousa que é bastante peculiar, ese apoio igual que ten para a cidade, pero non seguimos igual. Nos primeiro queremos saber que vai ser da nosa cidade dentro de 4 anos e despois veremos quen vai gobernar e quen nos vai gobernar. Por alusións. Sí, por alusións. Erea. O sea, non sei se alguén sentiu aludir. Nada, que va, no, Manuel, nadie las pilló. Fuches moi sutil. Mais quixera o PP que o 25% do BNG fose PU, máis quixera. Pero nós levamos ali porque somos persoas serias, unha persoa de organización tamén, non só un concelleiro. E dixemos que poñamos a firma. Unha firma. O sea, o BNG solamente vai... Hostia, pero, a ver, sodes 4. Sí. E o BNG solamente vai apoiar cunha firma... Pois foi o que dixemos, sí. Bueno, refírome. Pero 20 veces. Refírome. Eso é, o sea, refírome. Eso é unha imaxe bastante, bueno, que a xente queira coller como queira, que o BNG solamente vai apoiar... Os teus solo queren asinar 3? Non, os meus queren asinar os 7. Temos 7. Digo, esa é a cousa. Sí, tedes 7 aí. Non, pregunto. Sin darvos as contas. Eu estou dicindo, o BNG dixo que non ia gobernar. Dixo que íamos a apoiar unha moción de censura porque o urxente despois de varios días en que non dixo nada. Quantas quenas de palabra necesitas? En que non tal. Ou chamamos a Paula Prado por teléfono. Igual estás acostumbrado bastante aos turnos de palabra do alcalde no pleno. Entonces igual é un debate, non sei se te acordas que tamén... Sí, acórdame, pero... A ver, vamos a deixar acabar o bloque dixo que ia apoiar a moción de censura, que era urxente sacar a Jácome do Concello. E dixo se fai casi 2 meses. Entón, tamén sexamos serias. Non empecemos a marear a perdiz outra vez con que o proxecto e non sei que. Vámonos sentar para o peixón? Evidentemente. Vámonos sentar para o orzamento? Evidentemente. Entón, que non saibades facer outra cousa, que poñervos de perfil... Pois, nos puxemos de perfil. Hombre, que se non vos puxeste de perfil. Como vamos nos por? Nos de perfil xa a nosa coordinadora de grupo, a nosa portavoz foron a reunión e o teu portavoz de grupo é que nin se acercou ali e foi... Pero que é decisión da organización? Vasme dicir tú quen ten que ir a reunións tamén? Eu non lle digo nada. Entón? Vamos, pero igual porse de perfil a xente está vendo outra cousa. Nos fomos serias, falámoslo na organización e levamos unha persoa da organización e un concelleiro, non a que a ti che gusta, perdónanos. Perfecto. Erea, tú podes dicir que tú vas a votar a favor, por exemplo. Digo, queres te por de perfil, tú vas a votar a favor da moción de censura ou solamente vai ser puga? Nos, a ver, la madre que me trajo, tío. No, a ver, sabemos como funciona unha moción de censura, porque parece que non o sabemos. Necesitas 14 sinaturas. Vale. E é o que fixo Puga, asinar a sinatura 14. O PSOE xa puxo unha candidata, lévase iso ante o secretario do Concello. Acredítase ali, se convoca un pleno. Vamos votar a favor? Sí. Tú tamén.
No, o 25% de min. Vale. No, pois o 25% é que a mí pareceme bastante curioso que digas que o Partido Popular puxo ese de perfil cando solamente un dos 4 concelleiros do BNG vai votar a favor dunha moción de censura. E dalle. Vale. Bueno, está claro, preguntan aquí para relaxar un pouco o ambiente, pregunta Baltar Padre que se firman os 4 do BNG o PP apoiaría a moción ou ten que retirarse Villarino da política activa tamén. Ya salió Villarino. Teño que recordar que daquelas Villarino non solamente fóramos nós, tamén foi o propio Partido Socialista. Max, de verdade, Tenemos todos que superar a Villarino. No, é que non o supera o PSOE. A ver. Alba. Bueno, yo antes de empezar a hablar, porque me quedé pensando en lo de los últimos 30 segundos, quiero dejar claro que yo vengo aquí como Alba Iglesias a dar mi opinión y sé que estamos entre amigos y hablo completamente relajada, no es que tenga enemigos o no enemigos o que hable en nombre del Partido Socialista, ¿vale? O sea, soy concejera del PSOE, sí, pero ahora mismo estaba en un ambiente pues cómodo, no buscaba enemigos ni estaba atacando a nadie, pero vale, puedo empezar también. Queda aclarado. Vamos a hacer, vai día de concordia, no, chicos, Esta xente vai ter que gobernar Ourense, supoño. Es que, a ver, es más, los últimos 30 segundos demuestran que los que tenemos que liderar este gobierno somos el PSOE, visto lo visto, ¿no? Somos el único nexo de unión entre estas dos fuerzas completamente contrarias. Yo, por ejemplo... ¿Y vos no sois contrarios, o PP? ¿Tú crees que lo somos o que no? Eu estou te preguntando, porque como é o nexo... No sé, es que como no llevaste a ninguna chica a la reunión y tú no estuviste, igual no te enteraste bien de cómo fue el rollo. Bueno. Te lo explico yo, no pasa nada, te lo explico yo. Outra. A ver, podemos baixar a o tono do debate sin box. Eu dixo, pero para que te clarificaras ideolóxicamente, non te estaba dicindo nada mal, Pues claro que non somos como el Partido Popular. A ti te parece que sí. Sodes opostos. E dixen, e vos non sodes opostos. Eso tiñas que decir sí. Es más, no iba a atacar. Uno de los argumentos por los que tu partido no quiso firmar el Pacto de Concordia es, y lo reconocieron allí en la primera reunión, en la que no había ninguna mujer del bloque, que ¿Es en serio, que no tío? tienen por qué firmar esos puntos porque PSOE y el Bloque Nacionalista Galego en todo este tiempo hemos demostrado que somos en casi el 90% de las cosas que llevamos al pleno muy próximos, con algunos matices. Con lo cual, que me digas en plan chascarrillo, ¿sois contrarios al PP? Pues evidentemente, porque por eso sacamos casi todo lo que sacamos juntos en este ayuntamiento. Bueno, más allá de eso, yo, como sabéis, solo pude estar en la primera reunión. Creo que, como os dije que iba a ser sincera, lo voy a ser. En las casi 2 horas y algo que debió durar esa reunión, no sé, más de la mitad, hora y media probablemente, fue una discusión entre PP y BNG. Entonces, salir de ese atolladero fue muy complicado. Nosotros intentamos hacerlo con pies de plomo para intentar acercar a ambos los dos grupos, porque nos necesitamos los tres. Y esto no es cuestión de poner solo una firma, que también, si fuese por mí, yo te digo, yo votaba a una lechuga para sacar a Gonzalo Pérez Jacome de ahí. Como si tiene que ser alcalde, Pumar, no te digo más. Si tengo que hacerlo... Que no estamos comparando Pumar con una lechuga, por ningún caso. Yo sí, vale, ahora bien. La gobernabilidad de esta ciudad no pasa porque salga la moción de censura adelante un día. Se trata de gobernar 3 años y ninguno tiene mayoría. Ni siquiera PSOE y BNG, con lo cual necesitamos llegar a acuerdos porque aunque quitamos a Jacome de ahí, la ciudad podría seguir completamente paralizada y bloqueada. Lo cual también, que es quizás bajo mi punto de vista lo menos importante, un suicidio político. Entonces, ¿a qué estamos jugando aquí? ¿A ganar el relato? No. Entonces... ¿O sí? No, yo por lo menos eu atrevo-me a decir que sí. Así desde a miña... No, yo, o sea, de verdad, y los compañeros que estáis aquí, que estabais ese día en la reunión, me pudisteis ver, yo estaba súper nerviosa. Si fuese un postureo, os lo digo, yo no lo hubiese pasado tan mal. Es más, en la segunda reunión yo me descarté, o sea, quedaron que iban a ir 2 personas de cada grupo municipal. Yo misma me descarté porque el hecho de tener información y la presión que me generaba el estar pensando 24/7 en la posibilidad de que esto saliese, de no cagarla, era horroroso. Que bueno, también al final creo que María es una persona, ya la conocéis, que viene mucho aquí, es fantástica y maravillosa, y si hay alguien para un pacto de concordia es María, como mano derecha de Natalia, está claro. Entonces yo, de verdad os lo digo, yo soy muy positiva. Puede que tardemos un poco más o un poco menos, dependiendo, no sé de qué congresos o cosas provinciales que tienen aquí el PP, que no sé si influye o no influye, a ver si nos lo puede decir Max. Pero creo que podemos hacerlo. Y yo puedo decir claramente,
evidentemente, ya os lo dije antes, la opción óptima, idílica, sería gobernar con el Bloque Nacionalista Galego. Con la alcaldía del PSOE, o mismo seríamos tan solidarios de daros la alcaldía a vosotros, cosa que no queréis, por eso tampoco queréis firmar los 4, pero bueno. Es más, yo creo que hasta dado el caso que no va a pasar, porque el Bloque no quiere, le daríamos el gobierno al PP. O sea, antes de bloquear la ciudad, creo que el PSOE es la única... Daríanos o goberno. O sea, estarías a favor de que unha persoa do Partido Popular sexa... Lo acabo de decir, yo votaría a Jorge Pumar. ¿Qué más que eso? No hay más. Más Está ben, digo, Una lechuga. Digo, está ben saber. Son posibilidades que se cierran porque, bueno, pues Claro. porque se cierran, vale, no pasa nada. Pero yo creo, de verdad, y os lo puedo asegurar tanto yo como todos mis compañeros, hacemos y haríamos todo lo posible por sacar la moción bajo cualquier ecuación. Porque de verdad que hablabas de sillones es lo que menos nos preocupa y Sí, o sea, a ver, despois o que menos vos preocupa, pero xa Natalia xa é candidata. O sea, bueno, porque como te acabo de explicar mi compañera, era... É o que menos vos preocupa, o Partido Socialista, a Natalia, a quen? Refírome, os únicos que por ahora non dixemos queremos ser ou non queremos ser, simplemente queremos decir que o lógico... Perdón. Acabamos tamén de velo. se postularon. Sí. Acabamos de velo. Sí, bueno, pero o Partido Socialista xa firmou, xa avalou, xa todo. Bueno. Sí, bueno. Que axiliza os trámites, non está... Venga, claro, se llama democracia interna, nos juntamos, sí, escúchame, está claro que a postura... Está claro que o BNG fixo moi rápido, colleu, firmou unha firma... maravilloso, a mí me encanta Puga. Eso é o que contribúe. Non sei, pero se non chamamos a Paula Prado e quedamos con ela na Alameda e que nos diga... Pero é mellor chamar a Ana Pontón tamén. Exacto, Ana Pontón non vai venir aquí a hablar por vosotros, a que non? No, pero Ana Pontón nunca o fixo, eh? A ver, se non o fixo nunca ninguén polo PP. Es que estás grabando. Estamos grabando, efectivamente. Bueno, Jacobo di aquí que vamos a liberar un poquinho tensións, que deberían entrar os 3 partidos no goberno da cidade e facer unha sitcom da experiencia. The Office quedaría absolutamente superada. A favor, Jacobo. Sí. Sí, bueno, Jacobo no, estamos a un pasito del Lorazepam ya, ¿eh? Si entramos los 3 ya... Solo a un pasito. Un pasito ya. En el Concello. Bueno, eu polo que vexo aquí, concordia non hai. Que sí, hombre, que sí. Hai bastantes similitudes nas posturas. Hai unha nas postura posturas, un pouco máis discordante. Hai 3 posturas que tienen que concordar. No, a ver, yo los entiendo. Sí, yo entiendo la postura del BNG y me parece correcta y coherente. No somos a forza menos votado de Ourense, que eso tamén, jolín, está claro, pois non che parece que estea claro, a verdade. Pero os necesitamos como, tamén. Sí, totalmente, pero por iso damos asignatura. Un voto de 4 votos. Sinatura, firma en español. Bueno, non un voto. Claro. Bueno, pois non, porque primeiro van as sinaturas, que é o que estamos falando, e cando se teñan as 14 sinaturas, vamos ir a unha segunda parte, que é a que estades falando. A parte da votación. Na que vos xa non porque estades. ainda pasan 10 días. Digo, a segunda parte, composición do goberno, gobernar e todo. Espera, deixe de explicar un momento. Sí. Está nervioso, Max. A ver. Non estou nervioso. Entonces tú firmas, bueno, Puga firmou tranquilarea. Vamos a intentar clarificar isto. Non interrompades a área que está explicando a postura aí do bloque. Por cuarta vez. Vale, por cuarta vez, para que quede claro. Entonces, a asignatura é dunha persoa porque se precisan 14 asignaturas, certo é, para presentar a moción de censura. Efectivamente, pois iso vai ao secretario, pero ainda tarda, non é hoxe sigamos e mañán marcha Jacom. Entón, entramos nunha nova fase na que nos sentamos as 3 a falar esas cuestións. Por iso lle dixemos desde o primeiro momento PSOE que non poñamos o carro antes dos bois. Para nós é primeiro garantir que hai 14 persoas, que neste caso serían 7 do PP, 6 do PSOE e un noso, que están adiante para votar a Jacom. E unha vez que estea iso, falamos, sen problema, de todo. De feito, lle dixemos bueno, creo que sí que foi na segunda reunión, que se lle dixo o PSOE de nós non nos imos meter en como queredes gobernar vos, en plan, só queremos votar un nome do PSOE. E no caso de que vaya adiante, de que se presente esa moción con esas 14 asignaturas, pasemos esa pantalla e cheguemos ao momento da votación da investidura do novo alcalde, volveríades votar con unha persoa ou serían os 4 concelleiros do bloque os que sí votarían a favor dese goberno? Pois a verdade é que non o temos porque falado. Penso que o que lle importa a esta xente. Pois a mí é que me parece, vamos, unha estupidez. O sea, digo honestamente, porque es una declaración de intenciones. Es una declaración de intenciones. Pero para nada, porque si fuese unha declaración de intencións, quitábamos a unha. Y decíamos, no, pues a la mierda. No, hombre, eso no lo podéis hacer. ¿Cómo vais a hacer eso? Estuve bastantes días sin decir absolutamente nada. Porque te tenemos que contar todo a ti tamén.
Se queres, tes o meu WhatsApp. Non teño intención. Pero a cousa é imaxe, o sea, non é que sea imaxe, é unha declaración de intencións de que o Bloque Nacionalista Galego solamente vai apoiar o cambio e quitar a Jácome con unha persoa de 4 concelleiros. Se o BNG veo ben, perfecto, pero creo que bastante parte da ciudadanía non o ve así. É eso. Descartáis un bipartito con nosotros. Pero non íbamos a ser nos alcaldes. Imos votar un alcalde socialista, foi o que dixemos. Alcaldesa, que xa está decidida, non? Sí. Bueno, vamos a ir por outro lado, a outro frente aberto que hai por aquí. Manuel. Que frente aberto máis? O frente de que Natalia propúxose como alcaldable e parece que a traba do BNG é outra, a traba do PP é que bueno, vamos a negociar primeiro o programa e por que vamos darlle a alcaldía ao Partido Socialista cando nós somos a forza máis votada das tres que compoñen a moción de censura. Non é unha, sinceramente, non é unha traba, O sea, sempre dixemos dende o principio. Se votas que non é unha traba. Sempre dixemos dende o principio que para nós o máis importante é o programa, é falar do programa, é falar de que cidade queremos. Simplemente que Ourense queremos, nada máis. La que non esté gobernada por Jácome. Esa é a cidade que queremos. Vale. O sea, xa está, pois xa non queredes falar nin de aprobar. Yo como Alba, a ver, No, claro, pero que a mí me preguntan como Bloque e ele Alba. No, tía, pues tú aquí relájate. Nos, a ver, volvamos a este punto, Nos xa demostramos, e xa dixo Luis Menor, xa o lemos antes, como pasou en Carballiño, que nos non temos ningún tipo de problema en que o alcalde sexa do Partido Socialista. E máis, pasou tamén en Barcelona, pasou en algunha diputación que por aí por País Vasco, nós non temos ningún tipo de problema. Outra cousa que o PSOE, pois despois teña algún tipo de problema. Ninguno. Pero nós o que queremos é o primeiro, vou coller unha frase que dixo Orea, non poñer o carro antes dos bois. O que hai que facer é saber que queremos facer nesta cidade. Non solamente, nós queremos que sexa un alcalde, unha alcaldesa do Partido Socialista e xa está. Non. Temos que saber que folla de ruta queremos. Evidentemente o acordo ten que ser de mínimo, quero dicir, o acordo ten que ser moi mínimo porque sodes tres forzas moi opostas que non vos ides poñer de acordo nin como facelo. Pois é que totalmente un acordo bastante contra a natura. Pero que non podemos pedir tampouco peras ao olmo, que decir, sería un goberno un pouco precario evidentemente, pero bueno, mellor a historia é que o que se está dilucidando aquí é se é mellor aguantar a Jácome e que se volvan a repartir as cartas está claro que non. Dentro de 3 anos ou vamos a poñer a alguén, sexa do partido que sexa tal, porque calquera cousa é a teoría do mal menor. Refírome, é o que está debatendo. Claro, pero porque moitas grandes cousas non vas poder facer, igualmente. Es que non dá tempo tampouco. Pero é tan difícil de entender que nós o que queremos facer antes é saber que vamos a facer se entramos no goberno ou se non entramos no goberno, pero que vai pasar ca nosa cidade. Eu como ourensán quero saber que vai pasar dentro de 3 anos ca miña cidade. Non se Natalia é a alcaldesa, se Luís a alcaldesa ou Erea a alcaldesa, dame exactamente igual. No, bueno, xa non va a ser. Pero dá exactamente igual que sexa Natalia ou Erea ou quen sexa a que sexa Jácome. Está claro que sí, é que xa dixemos desde o primeiro momento. Nos contestamos o momento, non tardamos como outra xente. Entón sempre dixemos desde o primeiro momento. Nos imos facer que a moción de censura vai adiante, pero antes temos que saber que Ourense queremos. Bueno, hai un documento que está na Pacto da Concordia que creo que estamos esquecéndonos de isto que foi o orixe de todo isto e falamos dese programa de mínimos que se falou nas reunións de ampliálo para engadir cousas ou suxerencias do Partido Popular, pero tampouco na nota de prensa que sacou o Grupo Municipal do Partido Popular esta semana dixo que eles negábanse rotundamente a non ser valorados como alcaldables, así que tamén é importante porque estábamos xogando, disculpa, a dicir dúas cousas, a dicir que o importante é o programa, pero es que yo quero ser alcaldesa, o sea, simultaneamente no mismo párrafo ademais. Nesa nota de prensa o que se dice, eu sinceramente como afiliado do Partido Popular digo, porque hai unha formación que o único que fai é por unha liña roxa, unha liña vermella, que non, o sea, refírome que non entendo. Las mismas que poníais vosotros con Rafa Villanino, te quiero decir. Que era a terceira e o problema que non tivestes de poñer a terceira forza cando puxestes a Jácome, quero dicir eu tamén. Pero claro, xa que estamos aquí poñendo apuntalamientos, apuntalamos todos. O Partido Popular, refírome, o Partido Popular en algún momento dixo que non iba a firmar a moción de censura, ou que non iba a sair adiante a moción de censura. Dende o primeiro momento, non como outros, dixemos que sí. O sea, que o Partido Popular vai a firmar a moción de censura. Pero que estamos negociando. Estamos negociando. Vamos a negociar cales son as cal o programa. Nos xa asinamos. Bueno, tú non. Puga.
É que non podes dicir Nos, nos. a miña Tens que dicir, organización. Puga firmou a moción de censura. Non máis. 17 de No, Non nos enroquemos neste tema, xa falamos un rato sobre isto. Oiga, refírome. 14. Xa puxemos incómoda a Erea un ratiño, pois agora vamos a poñervos incómodos a vos. Pero que non, é que non enrocarse. O sea, refírome, creo que Sí, enrocarse porque evidentemente non está saliendo a cousa ben en ningún caso. É que estamos negociando. Bueno. O sea, refírome, e logo a negociación ten que ser hoxe de hoxe para mañá, non. Ten que ser, eu creo que son temas bastante complicados como é a nosa cidade para ter un pouco de calma, non ter prisa e ver que é o que queremos facer Pero na nosa entón, cidade. A ver, non levamos pode ser con Jacobo que haxa- un ano de alcalde xa de Home, xa. segundas, o sea, tempo houbo. Sí. Claro, e por eso digo de que ademais tampouco vale o argumento ese de non ter presa agora porque é o Congreso do Partido Popular, pero que hai un mes había unha presa que, Dios mío, fume de carozo de por que o BNG non respondeu a unha cousa de fai 2 horas e media. Está todo o mundo máis pendiente do Congreso do Partido Popular e máis nervioso do Congreso do Partido Popular que eu que son que vou estar no Congreso. No, mano, ninguén está pendiente do Congreso do Literalmente, Partido Popular porque é por aclamación, É que xa dixeron, por dúas veces que o problema de que non salga, que non se firma é polo Congreso do Partido Non, Popular. é de Puga. Hombre, a ver, lo estáis estirando el tiempo por algo, a ver. Do BNG que alguén ten a culpa é el. Eso é verdade, Luis non se mollou. No, Esa é a verdade. Puga es maravilloso. É que como vai a cousa por aí? Pois nada, aquí preguntan que cal é a liña vermella do PP, que ningunha forza poña liñas vermellas, grazas ao padre. Entón xa van dúas. Tamén houve aquí unha proposta, porque aquí me gusta así malmeter, unha proposta de Ibi Losada 14 que propón a Natalia de alcaldesa, a Sonia Ogando de primeira tenente de alcalde, non sei se iso se parecerá moi ben a Noelia, Con urbanismo. segundo tenente de alcalde, Bruce Reza, en igualdade. E vi que é militante da Xuventude Socialista. Correcto, evidentemente. Está perfecto, pero por puntualizar, sí, que hay que puntualizar. Bueno, pues está claro que que todo es posible. Xulguen vostedes. Alba le va sendo a esperanza. No dejen de soñar. No dejes de soñar, va a ser é que non temos os dereitos da canción para que se non acabamos temporada con no dejes de soñar. Este concello puede ser lo que él quiera ser. Bueno, despois desta frase de Mr. Wonderful de Alba, como está claro que o Pacto da Concordia de momento non vai ser dentro que queremos que polo menos asinedes algo, alguén aparte de Puga. Entonces, trouxemos aquí un pacto da liberación estival, porque non temos nin impresora, entonces pues puxemos así a boli. A ver se vos parece ben, Logo de máis dun ano onde se celebrarán 6 campañas electorais coas súas respectivas noites de escrutinio. Logo de máis dun ano ininterrompedo de canutazos, roldas de prensa avisadas en apenas antelación. Logo de máis dun ano traballando gratuitamente para chegar á política á mocidade, os representantes dos partidos abaixo nomeados acordan, primeiro, non causar, na medida das súas escasas posibilidades de influencia nos seus partidos, movementos que perturben o descanso vacacional dos xornalistas escravizados nos medios ou que en noticias dispersas. E segundo, instar os seus dirixentes a respectar o dereito de veraneo da cidadanía. Isto é un acordo de mínimos de unha carilla. Alguén dos presentes está disposto a asinar este acordo? Por supuesto. Pois ala, asinatura do Partido Popular. Colle esa pluma que tes aí que non teño nin bolí. Tes aí, pois echa hasta non é gaviota, como é o paxaro que teño? Non é gaviota. Aquí non me sale agora. O paxaro do PP. Como é o paxaro do PP? Non é unha gaviota, Non. Un cormorán. É unha pluma. O día do orgullo é unha pluma. Vale, non pode ser. Hai firma do bloque? Pois xa está. O bloque firma sempre. Pois nada, temos aplausos do público. Porque hoxe hai público aquí, Temos asinado xa, enfócame bien aí, Iván, si puedes, con lo que puedas, como puedas. Tampouco un auto que... Aí está, Non se ve a mí. Non se va, está asinado polos 3 partidos. Conseguimos unha asinatura dos 3 partidos políticos da cidade. Esperemos que non sexa única, a verdade. Que con luz desta de tinta invisibles hai todo un acordo, pacto da concordia. Está aí, vamos. Imagínate que acabamos nos de arranxar a situación política de Ourense, que era o que viñamos, ¿no?
Pois nada, queríamos así despedir un pouco con un pouco de humor. A verdade é que foi un auténtico placer volver a estar hoxe con todos vos aquí. Moitas grazas, Nerea Blanco. Gracias a vos. Moitas grazas, Manu Novoa. Moitas grazas a vos. Moitas grazas, Alba Iglesias. Nada, muchas gracias. A verdade é que, bueno, foi un programa. A verdade que sí, a verdade que sí. Moitas grazas por estar aquí. Moitas grazas a todos os que estades aquí, que por dar aquí, por ser valientes, que E aparte, moitas grazas pola vosa sinceridade, porque hoxe sí que foi un deses programas que queríamos a temporada pasada de que vos mollarades e que da igual agora xa estamos todos un pouco máis crecidiños, entonces agora xa opinamos todos menos. Por sorte. Di Baltar Padre que certamente mágoa non pedir a traición que se fixera en Patreon no documento. Pues tamén é verdade, sí, que bueno, redactámoslo como mellor. Tenéis la oportunidade. Ahora xa, pero igual non asinaban, que se así. Iván Iglesias, Que tal? que pechamos temporada. Bueno, nunca temos victoria, pero en principio sí. Por lo menos está congreso do Partido Popular. Por lo menos. Pero invitades a uns pinchos, non, Manu, algo haberá. Algo verá. Estades todos invitados, se queredes. Sí, están aquí na mesa desexando ir. Bueno, en xullo e agosto entendemos que non vai haber nada salvo que sorpresa. Bueno, ¿no? Habrá moito que pensar de cara á próxima tempada para todos os partidos tamén, imagino. Pues nada, estad atentos, porque no estamos muertos ni vamos a morrer ni nada diso, sino volveremos mellores, volveremos. En noticias dispersas queda de guardia no mes de xullo. Noticias dispersas queda de guardia en xullo. Estamos preparando unha maldade para a próxima semana. Eu estou, xa vin algunha cousa de maldade, mola moito. Así que nada, despedimos esta intensa tempada a día 30 de xuño. Xa leva 2 minutos España, xa non nos ve ninguén, así que nada. Aproveito, non me quero esquecer do equipo técnico do que é unha maravilla, de Adrián Reis, de Meni Iglesias, que queren ir a ver o partido xa. Non me quero esquecer de Iván Olmos, que tamén está aí presente hoxe polo chat, pero volverá en algún momento, nos volverá tamén como a nós. E nada, moitas grazas por seguirnos, moitas grazas pola paciencia, disculpas polos erros e nada, verémonos. Ala, bo verán.